os compas de Euskal Herria e Cataluña que xa tamén se están manifestando nos seus países, nas súas nacións, en pos da República Vasca e a Catalana. Sou donde ya esperemos República Galega pronto. A monarquía é incompatible cun sistema democrático. É un réxime vitalicio e hereditario que non ten en conta a vontade popular porque o rei, como xefe do Estado, non é elixido polo povo nunhas eleccións democráticas. Pasou o tempo, medrou a memoria. Andar a tombo, só ter un bo plan. Como promesas de mil revoltas, suor e rabia, golpes nas costas, a tumba aberta, onda vital. Este un bo día para soñar, igual que outro que mañá. Partindo da existencia dunha realidade plurinacional, estamos por procesos constituintes nas nacións do Estado, para que a cidadanía poda decidir sobre o modelo político institucional territorial e escoller a forma do Estado. Queremos berrar tamén en Ourense, cidade históricamente republicana, onde se proclamou a primeira República Galega no ano 1931, a cidade de Alexandre Bóveda, Benigno Álvarez, Manuel Gómez del Valle e tantas outras heroínas anónimas que loitaron por defender a democracia e liberdade no 1936 contra o golpe de Estado fascista que se ergueu contra o goberno democráticamente elixido da República.